O domingo día 9 de novembro celebrouse en Vigo unha nova edición da popular Vigo máis 11 Trofeo El Corte Inglés. A mañá amenceu despexada e cunha temperatura agradable, ideal para que os valetas que participaron na cita, puntuable para o circuito Cidade de Vigo de Carreiras e organizada pola Federación Galega de Atletismo coa colaboración do Concello, El Corte Inglés e Faro de Vigo, vivisen unha excelente xornada deportiva. Este ano a carreira batería récord de participación con máis de 1.500 participantes na liña de saída, entre os que se atopaban destacados deportistas, así como os que ao cabo serían os gañadores, Manuel Hurtado e Sandra Mosquera. O lucense competiu nesta carreira tras a súa recente mudanza a Pontevedra por motivos profesionais. O de Lugo atópase nunha nova etapa profesional e deportiva na que novos proxectos e obxectivos deportivos se albiscan no seu horizonte, bastante ambiciosos se cabe. A súa idea é seguir mellorando, traballando moito, intentar baixar a súa marca en maratón e achegarse á mínima olímpica para o 2016. As obras na rúa Marqués de Valladares obrigaron esta edición a un pequeno cambio de percorrido, na que tanto a saída como a meta estivo situada na Praza de Compostela. Como de costume, ás 11:11 deuse saída desta edición. Tras a mesma, o pelotón dirixiríase cara ás principais rúas da zona viguesa, onde unha vez chegados a Urzáiz e rúa Colón, terían que baixar ata a Praza de Compostela, onde se situaba a liña de meta. Dende os primeiros quilómetros póidose ver que o triunfo ía ser cousa de dous. Manuel Hurtado e Aka Sadawi, agora nas filas da Are 2B de Pedro Nimo, de seguida deixaron moi claro que loitarían polo primeiro caixón do podium ata o último metro. E así o fixeron. O lucense participaba por vez primeira na carreira viguesa e afrontou os primeiros quilómetros con precaución ante os avisos de moita xente que o alertaba da dureza do trazado. Pero según el non foi para tanto, puidendo manter sempre a raia a Sadawi, que en algún momento intentou descolgalo sen éxito. Ao final, a mellor punta de velocidade de Hurtado foi decisiva. Ao enfilar a costa de Colón, o lucense sprintaba ante o que Aka Sadawi apenas puido facer nada. Rafael Fuentes e José Antonio Ramallo protagonizarían outro trepidante pulso pola terceira posición, que finalmente se decantou a favor do atleta do Athletic Smoy Team ao entrar cun tempo neto de 35 minutos e 21 segundos. Na carreira feminina, novo triplete do Comesaña Sporting Club. Sandra Mosquera no primeiro caixón do podium ao completar o percorrido en 39 minutos e 50 segundos. Sara Pérez sería a segunda, ocupando a terceira posición Sofía Freaza con 42 minutos e 23 segundos. Sandra Mosquera segue dando pasos de xigante na súa recuperación. Tras unha longa lesión no xeonllo, o atleta do Comesaña perfila a súa posta a punto para volver ás súas marcas de antes da lesión. Polo pronto, o circuito de carreiras populares antóxaselle como o escenario perfecto para retomar o pulso á competición. A súa victoria nesta nova popular non tivo apenas discusión. O seu reto é atoparse mellor e volver a adestrar canto antes para poder estar en marzo no Campeonato de España e intentar estar coas mellores outra vez. Polo pronto a San Martiño e o Belarmino Alonso serán as súas citas máis inmediatas. Hola, soy Sandra Mosquera, acabo de ganar la carrera de Vigo más 11. Es una carrera que me gusta mucho porque es por mi ciudad, me encontré muy bien en todo momento. Intenté mantener un ritmo fuerte desde el principio y creo que lo conseguí y entonces estoy muy contenta con el resultado. Tras a carreira absoluta disputaríanse as das categorías menores. Así, ás 12:30 do serán foi a quenda dos xuveniles, onde Pablo Figueroa do Beade foi o primeiro na liña de meta, completando o podium Brais González do Twitter Malia e Miguel Táboas do Comesaña. Sendo as tres primeiras mulleres Aida Martínez do Twitter Malia, seguida de Sara Pérez do Comesaña e Mariña Álvarez. 15 minutos máis tarde tomarían a saída os atletas da categoría cadete. Nao Álvarez do Twitter Malia e María Pérez Bonete do Comesaña foron os máis destacados, chegando primeiro á meta nas súas respectivas categorías. Hola, buenas tardes. Soy Naom Álvarez Ramos. Pertenezco al club Tui Termalia. He quedado primero en Vigo, aquí, en Vigo más 11. La carrera estuvo muy bien, aunque un poco así mal señalizado, porque ya me confundí varias veces. Y bueno, me gusta correr estas carreras y me fue todo muy bien, sí. Nos infantiles, despois de percorrer 1600 metros programados, Fica Santos da Sociedade Gimnástica de Pontevedra foi o primeiro en chegar, dándose o caso de que a continuación chegaba a meta a primeira das mulleres, Sara Lima do Beade. O mesmo ocurriría na categoría alevín, onde os dous primeiros foron Dewit Comesaña do Comesaña e a primeira muller, Carolina Matsaguasa, da Sociedade Gimnástica. A última proba cronometrada sería a dos benxamíns, na que se imporían Iago Fernández e Nerea Barros. E xa para rematar, as sempre vistosas carreiras de pitufos que en gran número tomarían parte nesta edición. A entrega de trofeos presidida polas autoridades locais e federativas, así como por representantes dos patrocinadores, puxeron punto e peche a esta nova e exitosa edición da carreira Vigo más 11. Bueno, Vigo 11, ¿no? El día 11 a las 11, en una gran carrera que significa la forma de entender el deporte desde toda Galicia, desde esta ciudad. La verdad es que estamos encantados con el nivel de participación, con la calidad de los que estuvieron, con toda la gente que viene aquí a ver cómo la carrera acaba, de qué forma en la que se desenvuelve. Y la verdad es que queremos que Vigo siga siendo el lugar en el que el atletismo se practica, se disfruta, se vive y por miles de personas. Unos serán grandes campeones, otros no, pero al final hacemos del atletismo una gran afición de la ciudad. Get out your seat, ho. All black at the white shows. White shoes at the black shows. Green car for the Cuban links. Y'all sit back and enjoy the light show. Nothing exceeds like excess. Style guy, gal from having the best of the best. Is this what it's all about? I'm at the rest. The brunt, my rent, disturbing the guests. Years of distress, tears on the dress. Try to hide a face with some makeup sex. This is trouble season. Time for tuxedos for no reason. All saints for my angel. Alexander Wang too. Ass tight denim and some dunks. I show you how to do this, young. No papers. papers, catch papers, get high, out Vegas. Sousa's on doubles, ain't looking for trouble. You just got good genes, so a nigga tryna cuff you. Tell your mother that I love her, 'cause I love you. Tell your father we go father as a couple. They ain't lose a daughter, got a son. I show you how to do this, huh? As long as I got my suit and tie, I'ma leave it all on the floor tonight. And you got fixed up to the nines. Let me show you a few things. All dressed up in black and white, and you're dressed in that dress I like. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Show you a few things about love. Love, love. Let me show you a few things. Show you a few things about love.